Creemos xa que está moi apartado de ser a solución para este problema. O sea, que nos non plantexaríamos unha modificación dos procesos de concentración parcelaria para resolver o problema da estrutura territorial agraria de Galicia. Claro, partimos de aí. Ainda así, ao menos se pode poñer en dúbida a intención. Evidentemente, o Grupo de Alternativa Galega de Esquerda non o debo de facer con moi mala intención cando se lle aceptan 9 enmendas e se transaccionan 4 ou 5. Bueno, pois entón será porque iban ca intención de que fosen aceptadas, non é unha intención. Ainda que é certo que poidemos ter outro enfoque, evidentemente. Outro enfoque é decir presentar outra proposición de lei diferente. Bueno, pois claro que sí. Sería lexítimo, non? Sería lexítimo facer un texto máis alternativo. Pero digo que non se pode poñer en dúbida o talante con que os grupos traballaron. Simplemente que nos creemos que a aprobación desta lei ven a cubrir máis ben unha necesidade propagandística do Partido Popular que evidentemente a solucionar un problema que requeriría un enfoque máis integral. Por exemplo, nas enmendas do Grupo Popular engádese como obxectivos no artigo 2 a reducción da tributación pola adquisición das explotacións agrarias. Home, despois de 6 anos de goberno, o que habría que ter era unha proposta concreta e aplicable dunha reforma da tributación das fincas ou das terras que estén en estado de abandono. Despois de 6 anos nos esperábamos algo máis de concreción e de aplicabilidade, e non hai, non hai ninguna proposta que vai a significar un cambio no tema tributario. Eu creo que non se atreve, creo que non se atreve, claro, como cando houve outros intentos e decían que viña o comunismo, pois é difícil agora, claro, claro que sí. Comunismo, que comunismo hai en Francia, comunismo hai en Dinamarca, comunismo hai en Italia, aquí, tal. Entón, claro, non se atreven a facer unha reforma valiente, non? Por tanto, a pesar deso, nos creemos que isto non ten nada que ver coa solución dos problemas. Reitérome que o problema ven máis como un plan temporal con obxectivos, con recursos orzamentarios, recursos humanos, etc., e que haxa vontade de aplicar a legislación, que por unha modificación legislativa pois nos presentamos as nosas enmendas. Ben, nos imos apoyar as enmendas plantexadas polo Bloque Nacionalista Galego e polo Grupo Socialista. Posicionamento partido.